Ver, viñemos porque, bueno, estabas moi entusiasmada, vimos de ver outra aquí ao lado... Sí, pero daqui viñamos podemos marchar, porque aquí eu creo que hai pouco que ver. Bueno, a ver, queremos vela, non viñamos aquí para nada. Por iso necesitaba, porque hai pouco que ver. Pero o que nos pode ser aquí, de quitar cousas aquí e tiralas aquí no medio do pendello. Es que arranxamos o tellado e o tellado antigo. Púsoxe moi enfadado, ve moito lixo e que estaba todo feito unha merda. Litos, Adrián, mellor... Si, vamos a mirar. E de mirar aí por aí. Ao mellor levades unha sorpresa, non é tanto. Chegamos ali e dixo, isto é todo unha merda, hai máis merda aquí que non sei que. Home, xa sabemos que hai merda, e a da casa sabrao tamén, pero... Bueno, xa lle dixen, vámonos de aquí, porque se seguimos ali xa non sei o que lle diría. Son moitas cousas, tes o galpón que imagino que utilizas... Imagino que sería un garaxe, pero que agora é un rocho. Sí, é un rocho porque moita porquería, moitas camas e mobles dos antigos donos, moito que arranxar. Mercaches esta casa? Mercamos esta casa fai 2 anos aproximadamente. Bueno, pero ti non eres daqui. Home, falas galego, pero o acento... No, eu sou filla da migración. Meus pais emigraron no 57 a Montevideo. Moitos anos despois, meu pai estaba moi enfermo, quería morrer na súa terra, entón tornamos todos, os 4. Pois mira que maravilla, que sabes que temos un compañeiro, Matías, que tamén é de Montevideo. Que bien. O teu galego é un pouco mellor co del, pero... Bueno, porque meus pais falaban galego permanentemente na casa, entón mameuno desde pequena. Desde pequeniña, notase. A ver, Litos foi moi directo, se o coñeces, é moi arroutado, pero non lle falta razón. Ten razón, é moita obra. A ver se hai sorte, porque si por el fora non van facer a obra. Xa non é que sexa moita obra, que o é, pero despois tamén depende da obra que teñamos que facer, porque se hai que facer demolición, home, a ver, este galpón entendo que non, hai que enfoscar os muros de bloque que non poden quedar á vista, pero entendo que se ten que manter. Colchóns, somieres, mobles cabeceiros dunha cama, bueno, aquí hai de todo. Certo, non le falta razón, pero, bueno, cosas para tirar que eran dos antigos donos, onde iba a ponerlas, si non? Joder, Litos, tens que ser máis delicado que a xente, que non lle podes dicir así á cara tampouco que ten... A ver, a xente ten as casas cheas de merda, pois hai que dicirlle que ten cheas de merda, ou non? Home, decirlle sí, pero... Non ten cheas de merda. As casas non poden estar así, ou? Bueno, pero xa está a Rosa para decirlo. Tamén nós, cando facemos as obras, tamén xeramos entullo a máis de todo. A máis a ti que máis che dás? Se non é este, temos que ir para outras, que ainda é peor. E se Rosa che di que hai que sacar os escombros, pois sacamos os escombros. Mentre sacamos os escombros non facemos outra cousa. Por exemplo, que estou vendo aí, non? Eses dous cochos, digamos. Sí. Que gardas aí? Porque parece que non teñen uso. 4 galiñas. 4 contadas. Son 4. E queres manter eso? Porque está, non sei, a piques de caer. No, que son chabolas. Pois mira, outro contedor máis. Podedes facer a soleira con o cascallo, un contedor menos. Bueno, entullo que hai por aí do tellado, deixámolo aí para facer a soleira. Non pudo ser, pero a idea sempre está aí, non? Unha soleira faiche moita falta. Moitísima falta. Porque senón imagino que a casa pois limpa non estará nunca. Nunca. Pero sabes que son 5 días. Un día perdido en limpeza. Medio en demolición. Tamén. E temos que facer unha soleira, pintar unha casa de 2 plantas, que pequena non é. Non, é grande. Temos este galpón, que ten todas as paredes en bloque. Rosa tamén falou conmigo e tamén dixo que era moita obra, moito lixo, moito que arranxar, moitísimo, e tamén le pareceu que era, ella diría que imposible de facer. Non viches o caseto este? O caseto este... Está perfectamente. Está ben, con fiso, a luna... Sí, hostia, está pero como feito de peladura, sí. É de peladura todo, Tellado, sí, claro. Eu xa non sei a quen se lle ocurre poñer planchas de pladur fora, pero ainda por riba nun teito. Aquí enfoscamos un pouco, Matías que pinta a casa, que a casa é bastante pequena. Poñemos aí 4 tellas. A máquina que mete aquí, que enterre, eso pasou a semana. Pois a mí non me importa nada, eu fago o comando de Rosa, listo. É aqueles pendellos, habrá que tiralos ou arranxalos ou non sei. Pois veña, vamos a mirar o que hai por aí. Adrián tira para diante, Adrián é todo igual. A soleira aquí no medio... A medio facer. Hasta é perigoso, Sí. Eu non sei como levades tanto tempo con isto, así polo medio. Es que meu marido enfermou, ten unha hernia, eu non sei se foi de tanto traballar, quedou a medias. A mí o que máis falta me facía era a soleira e
tirar os pendellos, que non quero para nada, e con eso ya máis que conforme. Tamén tes este anexo pequeno que polo que veso tamén é un rocho, non? Pequeniño, que tamén habrá que enfoscar, e aquí sí que temos que colocar tella, porque a casa ten tella e non podemos deixar un anexo pegado a unha casa sen a tella. Fixemos o pequeno ese para poner a leña, con pladur que tiñamos sobrante do vano, que era... Usaches o pladur do falso teito do baño para exteriores. Era pladur para agua, supostamente. Bueno, sí, hombre, a ver, sí, son planchas hidrófugas especiais para recintos húmidos no interior das vivendas. Claro, non para montar un leñeiro ao aire libre. Ti sabes, a ignorancia é moi atrevida. Ella riuse porque digo hidrófugo, pero no, para humidade, non para agua. Entón, fai falta un leñero novo, claro. É que medir das escaleiras aí para escartarse contra a parede. Sí, é verdad que canas puxo, fixo ben, Ten a súa función. Para entrar pola ventá. Pois sí. Pola parte de atrás tampouco mellora nada. Hai un montón de faltas que reparar na fachada. E despois vese que tiña unha porta pola parte de atrás tamén, que tiña unhas escaleiras, fixeron a ventana, taparon a porta e deixaron ali as escaleiras. Ora, non levan a nada, va. Pois nada, metías que pinta aquí e ti, tras que enfoscar ali o pendello. Sí, que é bastante pequeno. Sí, e despois botarlle unha soleira diante da casa e listo. Veña, a facer unha soleira ahora. E por que non lle facemos un peche aí e facemos unha acera ao redor de toda a casa? Algo máis? Queres que lle fagamos outro piso á casa? Facemos un edificio aquí no medio do monte, que non hai nada, un edificio aquí. Pisos ten abondos. No, sí. Bueno, pois nada, nós facer o noso choio e listo, é o que vimos. Sí. E listo, nada, xa, como sempre, protestando, todo cabreado, máis lle das, ten que traballar aquí igual que no outro lado. Ai, Marisol, eu casi que me vou rir porque hai cousas, mira, vese que aí había unha porta, non? Tapiáchela porque daríaslle outro uso, non? Para facerle un baño a miña nai, aquí no baixo. Bien, pois cando viñeron facer a obra e tapiaron a porta, ninguén razonou tirar estas escaleiras que non van a nincures. También es cierto que podíamos haber tirado escalera, pero si la tirábamos, más centullo iba a haber por aí, más merda, más peor, veríase moito peor a casa. Mira, aí o bloque está á vista. Hai que rematar ben todos os defectos, pintar, tubaxes por fora. Esta era a casa das mesas tamén. Mesas por todos lados. Bueno, mesas, tes aí o parasol tamén. Nós o que fomos facendo foi arranxar a casa o mellor posible, máis cómoda, máis quente, poder dar unha vida digna a miña nai, nós tamén. A parte de afora foi quedando, se nos fixeran a soleira e tiraran os pendellos, pois sería fantástico. Vou falar con Litos e con Adrián. Ves moi complicado, vale? Moitísimas gracias a ti, espero que podas convencerlo de algo, un pouquiño, que sexa. É que aquí xa non é cuestión de convencer, é que non facemos milagres. E xa fixemos algún, pero non te fagas moitas ilusións porque máis ben é un non que un sí, vale? Eu entendo que di Rosa, o que di Lito, entendo que hai moito desastre, moito lixo, hai moito que arranxar, entendo todo o que din. Hola, que? Que tal? Que tal o vedes? Eu non podo dicir nada, que me dice que non podo opinar eu aquí. Bueno, algo de razón ten. Entón, para que me traes? Primeiro, para que ves a obra e te fagas unha idea. Sí, para vir chorado da casa xa, con tudo o que hai que facer, non? Efectivamente. As obras non son todas iguais. O que sí que son iguais son que aquí son 5 días. Eu xa lle dixen a ela, eu non... A ver, dame pena, sí, porque... A ver, é un feísmo en toda regla. Sí, además ten de todo. A ver, eu tamén o vexo prácticamente imposible, por eso quero a vosa opinión. A túa xa sei, Lito, xa sei, non máis vais a... Que me preguntes. Como sabe que ten respuestas, sí, en Adrián, pois pregunta a él. A mí xa non me pregunta, porque sabe que lle digo que non. Home, se tes unha máis pequena que esta, imos, pero se non, pois habrá que darlle para diante. Se facemos caso a que as obras son grandes e hai lixo e hai merda por todos lados, daquela non facemos ningunha. Unha cousa é quedar ben coa señora e outra cousa é ser realista. É certo que eu intento quedar ben, non como a ti. Porque chegar aquí e dicirlle, hola, que tal? Tes isto cheo de merda, Litos, O que ven os meus ollos é o que ven os ollos de todo o mundo. Ai, que lle vas a dicir? Oh, que bonito No, tes! pero hai maneiras de dicir as cousas igual que eu a ti moitas veces. Teño ganas de dicirche 4 cousas e digochas bastante suavizadas. Nós, cando facemos unha obra, o último día recollémola. Aquí fixos unha obra, o lixo non se recolleu, pois... A ver, que eu vexo a complicada, Litos, que eu penso igual que a ti, pero se vimos, teríamos que facer.
pintar a casa toda. Hai que parchear moito, que a fachada de atrás está bastante mal. Estas cubertas que tanto che gustaron, eso iría fora. Ten 4 galiñas, que pasa? Que hai que salpicar todo isto, salpicar o galpón todo novo, quitar todo o que teñen dentro, e ese anexo que se ve aí, que tamén é un rocho pequeno, as planchas non se ven mal, pero habría que traer un reforzo puntual e despois colocar tella. Que si unha soleira, que si o galiñeiro, que si o pendello, que si a casa, que si onde pon a madeira, pero a nosotros foixenos totalmente a pinza ou como é esta movida? Ela quería utilizar ese cascallo que quedou aí do tillado para que lle sirva de recheo para botar unha soleira. Estamos aquí os tres para tomar unha decisión. Eu voto non. Ti votas non, eso teño claro. A mí o que me importa é que votas ti, Adrián. A ver, se traes camións de fora mi compai, tamén é tiralo aí e rastrillalo un pouco e teremos unha regla vibradora e pasamos e listo. Esta é a actitud. Aquí, como sempre, o que protesta son eu. Pero cando cheguemos aquí o lunes e cando cheguemos aquí o martes, chova como o demonio e non podamos facer nada, naide me vai dar a razón, porque aquí a razón costa dala, ó.